tocoulles. Dis. Sí, pero bueno, nada, tiño non ten tecido de sostén pa lá. Tiña moita vela, traballou yo dentro, non ten moito tecido de sostén. Porque aquí non... No, aparte, mira, mira. Esa pudrición que ten nas raíces, fíjate que prácticamente non ten... Xa non ten tecido de sostén. Estaba todo podre, non? As únicas raíces que estaban realmente vivas, que estaban aguantando, son estas todas de aquí. Esta, fíjate no interior, que é onde ten a bifurcación, todo eso está todo podrido. É verdade. Solo toda a zona de alá estaba podre, logo. Toda a zona dese lado. Todo o lado, este, todo o batiente, este que dá hacia aí, está podre. Que pasada, tío, como quedou eso, eh? Verdad? Claro, era esta raída aquí, era unha das poucas que tiña. Non, tiña moita velo, me teño moitísimo velo, claro. É que había que deixar abaixo libre pa... Pas orquestas. Teño moita copa, moita altura é o problema, eh? Vai caendo todo, pouco. Hai que darlle tempo. Tamén o vento influe, canto máis vento fai e máis copa ten o árbol, pues claro, máis fresco de caída. Natural. Está dañado. Ora, aquí se pode ver perfectamente o daño que ten. Se nos fixamos todo isto blanco que hai por aquí, que é o corpo de frutificación do fungo, da armillaria, se indica todo isto, fíxate a mangueira tú, esponjosa como está. Totalmente, totalmente podre. Iso que é un proceso de putrefacción ou é de algún hongo ou bicho que o vai minando? No, eso a armillaria é un fungo de madeira morta que se vai a ir alimentando pouco a pouco da madeira. Te vas para baixo, no, eh? Cal é o problema? Te está dicindo que os árboles non teñen tejido, non teñen un sistema radicular potente. Eso está morto, eso todo morto. E se te fixas o que é todo interior, fixate toda a madeira xa prácticamente é unha esponxa. Esponxa. Entonces, un árbol con esta vela, pois... Fixate que aí vese... Non lle facía falta moito un pouco de vento e da por riba está facendo na dirección óptima. Claro. Está endañado. Fixate que o sistema radicular único que estaba agarrando era o sistema radicular deste lado. Claro, e despois o tronco, fíxate que tronco. Sin embargo, o tronco tiña moi boa pinta. Sí, aparentemente, pero, ¿verdad? Ya, pero que os árboles poden prácticamente vegetar cun tronco hueco. O sea, claro. O interior do tronco a larga o que o único que vai facer é que sea o tecido de sostén propio do árbol. Que ¿por qué? Raíces que alimente o árbol non fai falta. O único que compromete a falta de raíces é o... Mira, realmente a estabilidade eu creo que era un dos troncos máis grosos e aparentemente máis... Sí, pero aí está... Aparentemente. Aí está, dicindome. Tamén ten que... Tamén influye moito a presencia de outro árbol morto. Sí. Aí. Esas raíces pudrindo, coas raíces entrelazadas de dous exemplares, pois prácticamente a veces é o caldo de cultivo para que unha vez que dañe o árbol contigo, pois a enfermedade siga atacando. Porque a raíz dese árbol xa estaba ocupando o terreno. Son entrelazados, o sea, a raíz deses árboles estou unha masa aberta, non son exemplares individuais. É unha pena, porque é un bo exemplar, pero... Coño, era bonito. O que está dicindo é que... É que hai que meterle un pouco de man a isto. Sí, prevelo. E procesos de pudrición hai, onde son propios. Xa se ven aí aos corpos de frutificación do fungo, pero... Pouco tejido de sostén, moita vela, vento, que esta noite hubo un vento moi forte, e o resultado é isto.